Hoxe bule polos posos eiros e polas nosas vilas un sospeitoso andacio regionalista. Hai que peneirar as intencións para separar a palla do grau. Chegou a hora de definirnos. Benvidas e benvidos a este acto de homenaxe a unha figura esencial, fundamental para o desenvolvemento da nosa cultura, da nosa identidade como pobo. Estamos a celebrar a Antón Vilar Ponte. Grazas a ele e a outras e outros moitos, desenvolveuse o nacionalismo galego, pero tamén a cultura de base ao redor da nosa identidade colectiva. Antón Vilar Ponte, xunto con outros homens e mulleres, plantaron semente vizosa que se espallou por todo o país, na loita polo noso recoñecemento como pobo, na visibilización da nosa cultura, da nosa personalidade colectiva, mas tamén para desmontar o relato hexemónico, unha visión distorsionada de nós para nós, e tamén cara a proxección exterior, empregando como ferramentas todas as disciplinas artísticas e todos os axentes culturais, coa lingua galega como eixo vertebrador. Naquela primeira xuntanza das Irmandades da Fala, aló polo 1916, nesta mesma cidade da Coruña, estaba presente só unha muller, Micaela Chao Maciñeira, ademais, compañeira de vida de Antón Vilar Ponte, e nada como a el en Ribadeo. Ela e a súa irmá Tareixa, xunto aos seus irmáns Antón e Juan, abranzaron desde moi novas o ideario galeguista. Foi unha das primeiras impulsoras da sección feminina das Irmandades da Fala da Coruña, fundada no 1918, e que chegou a ter máis de 200 asociadas, tamén cigarreiras da fábrica de tabacos e outras traballadoras da cidade, sendo Micaela a conselleira primeira. Colaborou xunto coa súa irmá no Conservatorio Nacional de Arte Galego como actriz, mas tamén como pianista, tocando pezas nos entreactos das seccións teatrais. Con todas e con todos vós, Micaela Chao Maciñeira. Elvira Bao Maceiras obtivo con tan só 17 anos o título de mestra elemental na Escola Normal da Coruña. Logra o apoio da súa familia para trasladarse a Madrid, estudar pedagogía na universidade, permiso que logo lle negarían ao saber que na casa onde vivía había un mozo da mesma idade que podían caer no pecado. Desenvolveu a súa actividade docente na Escola de Redes e nas colonias escolares do Sanatorio Marítimo de Oza desde 1920 até 1936, ano en que foi nomeada directora. Foi unha activa militante do galeguismo e do republicanismo. Militou nas Irmandades da Fala da Coruña, sendo secretaria da Xunta Directiva en 1918 e colaborou tamén co seu cadro de declamación como actriz. Mais adiante, en 1923, é proposta polas Irmandades para levar a escola de nenas da Escola de Insiño Galego. Polo seu activismo e militancia despois do golpe de Estado do 36, é represaliada e castigada, prohibíndolle exercer a súa profesión de docente. Finalmente, monta unha escola privada na súa casa situada no barrio coruñés de San Roque de Fora. Con todas e con todos vós, Elvira Bao Maceiras. Ina González Varela tivo a súa primeira aproximación ao mundo da música da man do gran mestre coruñés Canuto Berea, de quen recibiu a preparación adecuada para o ingreso na Escola Nacional de Música e Declamación de Madrid, na que acadou os primeiros premios en piano e armonía e notas de sobresaínte de case todas as materias, conseguindo a cátedra de música e canto na Escola Normal da Coruña, onde desenvolveu a súa trayectoria profesional durante 4 décadas, adquirindo así un grande recoñecemento e a ponderación unánime do seu labor tanto como docente como de persoal de estudo de música galega e divulgación da mesma. Deu múltiples concertos, mesmo aquí, neste circo de artesáns, da que foi socia de mérito pola súa labor desinteresada dando recitais de música no máis importante centro cultural, artístico e político daquela altura na cidade e que agora tamén mantén ese pulo. Aclamada polas súas interpretacións tamén nas veladas que organizaba na súa casa tocando o armonio, que noutro tempo fora do mesmísimo Pascual Veiga e do que sacou os primeiros acordes do noso himno nacional. En 1902 casa co insigne Manuel Gris Freire, entre outros e outras,
e nai do pintor Urbano Lugrís, a que tamén reivindicamos. O golpe de Estado do 36 sume a familia na máis fonda depresión. O cadro de Teatro de Cánticas da Terra quere homenaxear a Antón Vilar Ponte, mas tamén quere poñer de referencia o traballo e a labor das mulleres neste mes de marzo e nas vésperas do 8 de marzo. Así que deixomos con este cadro de teatro, con esta representación do cadro de Teatro de Cánticas da Terra, que van a representar a estas mulleres das Irmandades da Fala e tamén en homenaxe a Antón Vilar Ponte cos textos que escribiu en múltiples revistas. Con todas e con todos vós, estas tres mulleres enlleiras. Como sempre di Antón, Galicia é unha patria natural con lingua de seu. E di, que cousa máis original que a lingua dun pobo, xerada por accións e reaccións seculares entre as persoas e a natureza, para facernos diversos no universo? Unha lingua así non é a nosa mellor arma? Poderemos esquecela? Se a lingua é o escudo da personalidade dos povos, máis forte que as armas, que loita gañaremos en ela? Como irmás da Fala, ben sabemos as respostas a esas preguntas, e que, sen dúbida, son as correctas. Así como tamén sabemos que hai, pois, unha política para nós, a gran política da lingua, e como Antón sempre nos insiste, se conseguimos interesar nesta política os novos intelectuais e as xeracións que ven, voltaremos a ser fortes. Está claro. Pobo que recobra a súa lingua, recóbrase a si mesmo. Pénsase como se fala e fálase como se pensa. Cando morre un idioma, morre un pobo. Concordo plenamente con ele. E eu tamén, Pura. Nos seus apontamentos para o libro Nacionalismo Galego, nuestra afirmación regional, escreve: a nosa lingua é o camiño de ouro da nosa redención e do noso progreso. Sen a lingua morreremos como pobo e nada significaremos endexamais na cultura universal. E segue reflexionando: eu penso que as únicas setas que van sempre retas a furar o branco do futuro son aquelas que se lanzan valéndose do arco da nosa lingua, xa que só entón nos mostramos orixinais. Eses que viven de costas ás orixes dificilmente poderán redimirse da servidumbre do mimetismo. E máis adiante retoma esta reflexión tan acaída e certeira ao redor da universalidade e de que é o que nos concede esa posición e significación. Se o galego quere ser máis que habitante dun territorio, se arela ser un factor de universalidade e de cosmopolitismo, soamente co emprego da lingua propia, obra da natureza, poderá selo. Creando valores na lingua propia, axiña seremos universais. Eu penso como el, Micaela. Veño de ler o seu artigo na Nosa Terra, no que apunta tamén nesta cuestión, mas dictando luz sobre unha injustiza histórica, dándolle de volta esa luz que lle quixeron apagar. O noso idioma, o idioma que tivo un século de ouro nos tempos de Xelmire, cando as brétemas mestras da Idade Media tocaban como nunca na terra inmensa, é o idioma da liberdade. Galiza falaba galego cando sentiu as primeiras arelas democráticas en loita co feudalismo e a teocracia, na época dos reis católicos. Santo idioma, idioma inmortal, que conquiriu unha hexemonía lírica na península, nos tempos en que o falaba o rei Sabio. Outra cuestión ao respecto da nosa lingua que sempre pon sobre o taboleiro e que considero de grande importancia é a dos lazos que debemos estreitar coa nosa lingua irmá, mas sin esquecer o importante que é manter a nosa personalidade colectiva. Como escreve desde outro artigo na Nosa Terra. Se queremos unha Galiza con personalidade recoñecida, se queremos unha Galiza nosa, e se queremos ser nós, nosotros mesmos, temos que cultivarnos en galego, envorcando o espírito da infancia e da mocidade no molde redentor do noso idioma. Do noso idioma que nos abre magnánimo e fecundo as portas dos corazóns de moitos millóns de almas que se expresan no portugués irmán. Sempre o di, e mesmo escribiu aí atrás noutro artigo, tamén para a Nosa Terra. Galiza considera o portugués como o galego nacionalizado e modernizado, e así pensa, de fondo e trascendente interese, familiarizar entre os galegos a gloriosa literatura portuguesa, proba suprema e fecunda de que no noso idioma pode e debe facerse a nosa cultura. E segue: Portugal e Galiza poderán pactar en un réximen dual, como nazóns que recoñécense atraídas por unha unidade superior,
filla da común natureza, que somente así, sen receos, tería ingreso nunha grande Iberia. No número 1 da nosa terra escribiu que a redención de Galicia está no fomento agarimoso da nosa lingua, mais tamén no estudo dos nosos problemas económicos, que non terán nunca, porque non poden tela, solución no actual réxime político español. A bofé que non a terá. E falando diso, dos nosos problemas económicos, inducidos pola forza hexemónica e dominante de España, como el considera, temos que recuperar a nosa historia e tamén a contemporánea para evitar outros relatos. Por iso gostei moito de ler os seus artigos publicados en Buenos Aires, apuntes para a nosa historia contemporánea. Nun deles, escribe: antes do ano 17, o sentimento da galeguidade ficaba casi que totalmente esmorecido na nosa terra. A nosa lingua, a nosa lírica, as cousas da nosa historia eran estudadas e tratadas por algúns, moi poucos galegos, como feitos arqueolóxicos. Unha erudición fría falaba das características raciais dun xeito obxectivo, tal que Galiza fose un planeta morto e luxano. Facíanse inventarios de pretéritos sen emoción alguna, agás contadísimos coterráneos. As 4 provincias en que nos instituiu o centralismo vivían a vida administrativa española desvencelladas as unhas ás outras, sen sentiren xa a máis pequena saudade da bella unidade galega. Antes falábamos da lingua. Eu falolles nela, Tonecho e Meliña, na lingua da súa nai, a súa lingua nai. Ela imprímenos carácter, agasállanos cunha forte personalidade colectiva e dá a posibilidade que temos, a través dela e de todo o que a complementa, de poder ser universais. Da diferenza trascendente que hai entre habitar sen máis un territorio ou formar parte del e así chegar a ser universal e cosmopolita. Neses termos de habitabilidade escreve nos artigos publicados en Buenos Aires, Eli. E os poboadores das mesmas, adrede escribo poboadores e non moradores, porque os moradores supoñen o concepto de adhesión íntima aos costumes do chan nativo. Trocados en sinxelos habitantes dun territorio que deixara de ser un país con alma, en loita suicida co seu propio ser, tiñan a Madrid polo seu único meridiano intelectual, moral e artístico. Pois ben, entón apenas ningún home culto da nosa terra emocionada se miga coas cousas enxeves. Polo contrario, adoitaban ollarse con indiferencia, cando non con desprezo, coidando as inferiores ás do resto de España. A resa colonización castelá chegara a infundir na maioría dos nosos paisanos o presentimento vergoñoso da propia autoinferioridade, que inda hoxe custa caro desbotar dalgúns. Falando diso, teño escoitado algunha vez. Os galegos que máis galegos parecen, académicos, eruditos, arqueólogos, dedícanse ao estudo das cousas bellas da nosa terra como a dun país finado, morto, cuxa personalidade asolagouse no castellanismo estéril. Se fan un dicionario, danlle xeito de panteón da nosa lingua. Si fan un boletín, convérteno en ecomorto de cousas pretéritas. Somente miran para atrás, cunha friaxe tanto lledora que calquera diría que se trocaron como a muller de Lot en estatuas de sal. Fáltalles atopárense a sí mesmos. E saberemos poñernos ergueitas como pobo, como fixo Irlanda e como ben recoñece Antón. Aro e Irlanda, a nosa irmá de raza gloriosa, axeitouse para les demostrar a eses estados poderosos que as nacionalidades apreixadas e asoballadas saben por ser ergueitas cando chegan a madurez, de suízo colectivo e cando menos se decatan os tiranos. Mediante o problema nacionalista, todos os irlandeses foron e son unha sola total, esmorecéndose como de milagras diferentes que parecían irreductibles, entre católicos, protestantes, señores burgueses e proletarios. E vede como un preito do nacionalismo conquireu o agrarismo cordial de todos os povos da terra, deixando así xa moralmente derrotada a poderosa Gran Bretaña. Pois aí atrás tamén escribeu un artigo moi interesante na nosa terra. Viñamos de dar un paseo pola Coruña e comezou a reflexionar sobre que é o que lle dá personalidade, identidade e sentido a unha cidade. E díxome, para envelhecer unha cidade non é dabondo crear comisións, nin estudar reformas, nin formar presupostos. Hai que afinar o público, hai que ter criterio estético, hai que gastar ideas.
Unha cidade, afirmou Lutero, xa vai para lonxe, non se xulga polos edificios, polas rúas e os paseos, senón polas súas institucións culturais e polo seu senso cidadá. Barcelona, fermosa urbe mediterránea, para nós non sería máis que iso, unha fermosa urbe, se non soubéramos dos seus centros de cultura ou da cidade ideal que cada barcelonés leva no corazón. E Barcelona, tan cosmopolita, fais universal polo forte senso catalanista que nela latexa. Que importante é o espazo no que habitamos e que sexamos respectados e respectadas para poder formar parte del plenamente atendendo as nosas auténticas necesidades. Mais, eu como escreveu, pouco despois noutro artigo da nosa terra, o mal non é das leis, senón do réxime. Feita a lei, feita a trampa. O mal non é de falla de liberdade individual, senón de falla de liberdade colectiva. A liberdade colectiva terá de ser o único que nos poña en xeito de salvar o noso atraso para situarnos á altura dos países de Europa semellantes ao noso. Que mentres Galiza sexa a Vicenta da España, non sairá de escrava. En senso económico, a nosa terra, toda a nosa terra, e en terra escrava, xa sabedes que non pode haber homes libres. De seguir así as cousas, teremos cidadanía, se cadra, pero os cidadáns non poderán aproveitala porque os máis fortes, os mellores, continuarán a emigrar. Esas mujeres. E que me deciden as lembranzas? Para min son unha guía, un manual de supervivencia da dialéctica. Por iso sempre as teño presentes. Penso que deberían de ser de claro coñecemento. Propoño que as repitamos. Bueno, que os parece se convidamos ao público que está aquí hoxe con nós e que teñen aí tamén este impreso que lle demos a que intercedan con nós nas lembranzas. Convidados quedades. Pois vamos, da primeira lembranza. Cando vos falen de Sagunto e Numancia, lembrádevos do noso Melulio. Cando vos falen dos comuneiros de Castela, das Germanías de Valencia e das revoltas catalanas, lembrádevos dos nosos irmandiños, que se adiantaron ao movimento agrario ruso en 5 séculos. Cando vos falen do século de ouro das letras castelás, lembrádevos da xemonía da lírica galega, imposta en toda Iberia, a que trouxo a delicadeza e a finura espiritual. Cando vos falen de Cisneros, lembrádevos de Xermírez. Cando vos falen da unidade nacional, lembrádevos do parto de Cela, encarcelado a traición. Cando vos falen da Agustina de Aragón, lembrádevos de María Pita. vayamos ca lembranza 2. Cando vos falen de amor á liberdade, lembrádevos dos mártires de Carral, que declararon nula obediencia ao goberno de Madrid. Cando vos falen do valor castelán, lembrádevos que Wellington cantou o xenio, a nobreza e o heroísmo dos galegos. Cando vos falen da vosa mansedume, lembrádevos que sodes irmáns pola raza dos irlandeses sublimes e que finaredes surdindo o mesmo caeles. Cando vos falen de ciencia, lembrádevos de que López Seoane, Colmeiro e o padre Merino foron galegos. Preguntar logo aos patrioteiros del regionalismo sano e bien entendido que lle debe Galiza a España castelán. E a ver se vos sodes capaces de probar que lle deba algo, como non sexan as aldraxes continuas dende os tempos de Xermírez. Volvades a cantar agora, non? Veña, pois cada un ao seu sitio. E tampouco lle faltou razón cando afirmou: a nós interésanos máis un coro galego que un diputado en Cortes por Galiza. Que mellor que Cántigas da Terra, impulsado polas propias Irmandades da Fala e do que el foi presidente de 1927 a 1929, para confirmar da importancia do noso acervo cultural, do noso desenvolvemento como pobo e da nosa personalidade colectiva para colocarnos na cosmogonía universal. Quedades con Cántigas da Terra, forte bater de mans!
Mar toda
Uns meses antes do nacemento das Irmandades, Antón Vilar Ponte publica Nacionalismo Gallego, nuestra afirmación regional, onde di: falar galego é todo. Falar en galego significa inutilizar andadores extraños, poler lindes ao intrusionismo e sentar as bases dun pensamento e unha acción propios que nos leven á procura e encontro de nós mesmos no fondo das nosas almas. Nacen as Irmandades en maio de 1916 e antes de 6 meses xa teñen un xornal monolingüe en galego nas rúas. En aquela portada do número 1, co título da bandeira ergueita, dicía cousas como esta: fundar e soster escolas en Galicia é obra santa, patriótica, mais axudar a vida deste boletín é corolario obrigado daquelas iniciativas loudables. As escolas son pros nenos. O boletín, tras a xuntanza dos enxebres, despertará o sentimento e o pensamento da mocidade que comeza a xurdir na loita. O orgullo por ter creado a primeira iniciativa consciente de normalización da nosa lingua. As Irmandades da Fala é o máis grande e outo que se fixo na nosa terra. A historia dirá o así. Nós temos a savia da verdade, a forza da razón, a integridade do sentimento natural, o imperativo categórico,
Grazas a nós, os nosos fillos terán unha patria. Adiante, pois, os vosos generosos, de que falou o bardo. O noso idioma. Santo idioma, idioma inmortal, polo que a nobre Lusitania nos tende os seus brazos irmáns, dicíndonos que para él ainda pode haber unha nova hexemonía novecentista, que tanto galaico-portugués como castelán se falará logo en América, que galaico-portugués, castelán e inglés son 3 idiomas chamados a loitar por superárense no novo mundo, e virá un forte pangaleguismo traguendo a luz para a caduca Iberia. Quen a renegue do galego forzosamente é un escravo ou madeira de escravitude. É sempre presente a irmandade entre as nazóns ibéricas. Cando Cataluña pedía soamente para sí, era un egoísta. Agora que pide para todos os povos ibéricos e que quer para todos o que para era desexa, o castelanismo chámalle antipatriota. Óllase claro que xa non hai máis antipatriotismo en España que o castelán. Non vos decatades de que non existe outro separatismo que o que houbo sempre, o do centro? Polo derradeiro, Cataluña demostrou, planteando agora o seu problema, que pensa por todos os españois, que sabe que na Conferencia de Paz e na Liga de Nacións somente terán acollida os estados que teñan resolto a súa situación interna. E o castelanismo e as oligarquías vergoñas de España non se decatan disto, non lembran de Santa Bárbara até que trona. A autonomía das nacionalidades ibéricas é preito internacional. Castela oponse á autonomía integral das rexións porque esta autonomía perxudica. Logo Castela recoñece ipso facto que as máis das rexións están perxudicadas por ela. Portugal pola lingua e Irlanda polo sentimento e ancellos de independencia son os países irmáns para Antón Vilar Ponte, que di así: que serían troques Galiza de non terse feito a unidade española ou de chegar ainda hoxe a formar con Portugal unha nacionalidade? Cabeza xeográfica de Lusitania, os seus portos de Vigo e da Coruña, pola adiantada posición atlántica, serían máis importantes que Porto e Lisboa, portos relacionados con todas as colonias portuguesas e nacións americanas de fala portuguesa, e tamén con Norteamérica e demais repúblicas do novo continente. Ferrol, entón, resultaría a gran factoría da industria naval que España desprezou. E Galiza, así, en pleno desenrolo dos seus valores materiais e do espírito da propia lingua, non sería altraxada como foi decote, dende o século XV polo castelanismo hexemónico. O nacionalismo é a casa común onde todo o mundo pode integrarse. Os nacionalistas galegos ente xamais preguntamos a ninguén do noso confesionalismo, que sentía, que idea política profesaba, socialista, republicano, monárquico, católico, protestante ou ateo, todos son compatibles co credo da redención galega, que se afinca con o conquerimento da autonomía integral. Con afán didáctico e un algo de apostólico, Antón Vilar Ponte dinos: irmáns, son tempos de sementeira, somente escolleitarán con ledicia os que sementaron con vaguas, di o salmista. E con vaguas da alma vimos sementando nós. Non é doado o noso traballo, pero a fe que outra vez abalaba montañas hoxe serve aínda para que poidamos ir trocando eses penedos en terreos fértiles. Porque temos fe, seguimos o bo camiño, e decatámonos que camiñamos polos ouveos dos cans que se escoitan a cotío. Hoxe estamos aquí homenaxeando a un dos grandes, a Antón Vilar Ponte, mas non podemos deixar pasar esta ocasión para lembrar ao seu irmán, Ramón. Os irmáns Vilar Ponte forman un tándem de imprescindibles nese primeiro terzo do século XX. Queríamos rematar esta lectura con 2 pequenos fragmentos de Ramón Vilar Ponte, do seu libro Doctrina Nacionalista, de 1921. Que é o nacionalismo? O nacionalismo é o berro que un pobo que se sente capacitado para gobernarse a si mesmo, sen tutorías alleas, ceiba co fin de que o Estado que lle ven servindo de tutor e de guía o recoñeza como maior de idade e, polo tanto, en disposición de rexerse a si mesmo. E para rematar, en estes tempos onde a guerra mata crianzas e a persoas inocentes, todos os días estas liñas finas de Ramón que crea un diálogo didáctico e que, por desgraza, con toda a actualidade que é iso do imperialismo. O imperialismo é a tendencia dun Estado a facerse grande a costa de outros, ou por medio da expansión colonial, valéndose para elo, principalmente, da forza bruta. É o propósito dun Estado de cimentar a súa grandeza na expansión territorial, sen reparar para elo nos medios,
por reprobáveis e injustificados que semellen. Puidera dicirse tamén que o imperialismo é a cobiza, condenável de cote, que un Estado sinte de facerse grande e potente, non polo propio esforzo e como resultado do traballo ennobrecedor, senón valéndose do sacrificio e do asoballamento dos máis febres, para en col deles erguerse como amo único e dono absoluto. Moitas grazas. Boas tardes, dirixímonos cara ao remate do acto. Empezamos a nosa intervención musical cunha escolma de melodías de Adolfo Antasevane, moi ligado tamén a Vilar Ponte e a trayectoria de Cantigas da Terra. Algúnas delas, algúns de vostedes seguramente sonalles e escoitaron no verán na estrella que fixemos do espectáculo As Cigarreiras, de María Pito. Agora acabamos de interpretar o Alalá de Monterrey, tamén da mesma época, e imos rematar con dúas pezas que xa son un pouco máis recentes. Unha é a Foliada de Paio Saco, de Miguel de Santiago,
e outra é unha muiñeira que estreamos fai moi pouquiño tempo no 20 ciclo de coros no Teatro Rosalía de Castro, que nos demos a chamar Muiñeira de Bordocedo, porque quen a cantaba era Mercedes de Bordocedo, no Concello de Bergondo, grazas a unha recollida que nos facilitou Pablo Carpintero e que xa incorporamos tanto no seu repertorio como no noso arquivo. Imos a cantar, que é o mellor xeito que temos de homenaxear a Vilar Ponte. Moitas grazas.
de San Antón, en el cara de un caballo. La festa de San Antón, en el cara de un caballo. Se primero la feira, hay que valorado. Se primero la feira, hay que valorado. Se fora conmigo a feira de Caio Santo, olhadas a miña nave, a primeira de cada un santo. Domingo xa nos veremos, domingo xa nos veremos. Domingo xa nos veremos, domingo xa nos veremos. Na feira de Caio Santo, onde se vende castelos. Na feira de Caio Santo, onde se vende castelos. Se foras comigo a feira de Caio Santo, olhadas a miña nave, a primeira de cada un santo. Se foras comigo a feira de Caio Santo, olhadas a miña nave, a primeira de cada un Bueno, despois de sentir como resoan nesta sala estas muñeiras, estas foliadas, un entende mellor porque Antón Vilar Ponte prefería un coro antes que un deputado. Hai nesta forza que acaba de soar, pois, unha verdade que non se atopa nos papéis oficiais. E isto sabíao moi ben Antón Vilar Ponte, entendeu mellor que ninguén, porque el foi quen escoitou o que Galiza pedía nun tempo no que facía unha falta moita valentía e moita claridade de ideas para defender o noso. Así que os honramos a Antón Vilar Ponte, facémolo aquí, no Circo de Artesanos, que abre hoxe as súas portas para esta homenaxe compartida entre Cánticas da Terra e a Agrupación Cultural Alexandre Bóveda. Un espazo que Antón coñecía ben, foi o seu bibliotecario. Así que non hai mellor sitio para lembrar o que xa nos dixeron ao principio, aquela frase que Antón Vilar Ponte dixo de que a nós interesanos máis un coro galego que un deputado en Cortes por Galiza. Isto Antón soltouno con esa nosa retranca galega, esa que nos fai decir verdades moi grandes cun sorriso na boca. El non desprezaba a política, que ben exerceu en Madrid cando defendeu o noso estatuto, pero sabía que sen cultura e sen orgullo pola lingua a política é como un hórreo baleiro, moito pé, pero nada que para levar a boca. E non decía iso por desprezar os deputados, senón porque sabía que onde un coro chega un discurso queda máis corto, porque a música entra polas orellas, baixa o peito e queda aquí. Pero Antón non ficou só nas palabras. En 1916, aquí na Coruña, puxo en marcha as Irmandades da Fala. Xa os coitamos ao principio, que foi o primeiro intento serio de decir en voz alta que o galego non é cousa de aldeáns nin de poetas románticos. É a lingua de un pobo que tiña dereito a existir con plena dignidade, e iso, naqueles anos, non era pouca cousa defender isto.
E nese traballo non estivo só. Se aquel boticario de Viveiro logrou poñer en marcha o país, foi gracias tamén porque tiña a seu irmán Ramón. O propio Antón, con esa honestidade que o caracterizaba, pois decía que ele era só bautista, que o verdadeiro Cristo da causa galega era o seu irmán. Mentres un era a palabra e o rostro público, o outro dáballe orde e profundidade. E xuntos fixeron algo que por separado é posible. Deste legado formamos tamén parte nós. A agrupación cultural Alexandre Bóveda leva o nome de un home que continuou ese proxecto e que pagou ca súa vida a súa lealdade a Galiza. Non é casualidade que estemos aquí esta noite, é consecuencia. Antón Vilar Ponte finou un 4 de marzo, como de mañán, hai xa 90 anos. Marchou cedo demais, sen poder ver o estatuto polo que tanto pelexara, sen poder sentar sequera no escano que o pobo lle acababa de dar. Ás veces a historia é así de cruel. Chegas a ver o horizonte, pero non chegas a tocar. A lingua que el defendeu segue a necesitar defensores. A Galiza que el soñou segue sen estar garantida. Pero tampouco estaba garantida no seu tempo e el non parou. A semente que se planta con teimosía acaba por sair adiante por moito que a terra se brava. O feito de estarmos hoxe aquí é a proba de que aquel lume segue aceso. E mentre siga aceso, a Galicia que el soñou segue sendo posible. Moitas grazas a todos e a todas por acompañarnos esta noite. Grazas ao Circo de Artesáns por cedernos este espacio tan significativo. Grazas tamén a Cántigas da Terra por compartir con nós este acto e esta memoria. Para rematar, como Antón querería, coa cabeza alta e a voz clara, invito-vos a que vos poñades de pé para cantar o noso himno.